O valedor do pobo admitiu a trámite a caixa presentada por sete familias de Aconlleira en Ribeira, pola lamentable situación na que se atopan as súas vivendas e tamén a zona na que residen. Estas sete familias con fillos menores a cargo daban conta fai varias semanas nesta canle que viven en chabolas sen auga nen luz, non contan con rúas asfaltadas nen co servizo de recollida de liso. Neste caso está a dona Pilar, que, segundo relataba, vive cunha paga de 360 euros mensuais e non pode sufragar os gastos de reparación da vivenda. Os seus parentes viven en situación similar. Estamos aquí, estamos vivendo moi mal, nada nos ayuda, ora venemos aquí a que nos ajuda, porque estamos vivendo moi mal. Que estamos en unhas paredes, con dos cejas, os bichos nos comen, a rata nos come, non tenemos cantarellao, non tenemos baño, non la basura nos come. Porque tenemos que tirar a basura que non tenemos contenedor, non tenemos luz. E lo que veremos acabamos aquí para que nos echen unha mano para que nos ayuden. Porque estamos moi mal. Estamos nunha situación moi mal, moi mal, moi mal. Estamos enfermos e estamos moi mal. Donde viven ustedes? Aí na Culleira. Hace 60 años que estamos en la Culleira. Ademais de presentar a queixa ante o valedor do povo, estas familias solicitaron o Concello que a decente o poblado e as súas vivendas, ou de non ser así, pedíanse ser real a